Bueno, pues arrancamos la rueda de prensa de Freddy Álvarez, entrenador del Celta Fortuna, en la previa a este primer partido de la temporada ante el Cádiz. Por favor, Julio. Hola, buenos días, Freddy. Buenos días. En primer lugar, ¿con qué ánimo y expectativas afrontas este debut do Fortuna en segunda división? E por outra parte, contanos un pouco como a que xente te levas, que é a convocatoria. Imagino que os tres xogadores están en dinámica do primeiro equipo estes días, sobre todo non xogándose o primeiro partido do Osasuna, estarán na lista, non? Bueno, a verdade é que a primeira pregunta, como non pode ser de outra maneira, penso que con moita ilusión. Ao final todos estamos moi ilusionados con este partido, con este debut. Primeiro partido Celta Fortuna na segunda división, un bo escenario, un gran rival. Entonces, moita ilusión. O entorno está moi ilusionado, os xogadores están moi ilusionados. O clube desde dentro, pois, bueno, ten moitas ganas de que a pelota empece a rodar e todos nós estamos na mesma dirección. Despois, pois, bueno, todavía nos queda un adestramento mañá. Bueno, hai que agardar os acontecementos, pero penso que temos unha boa nova durante esta pretemporada na que, bueno, non tivemos baixas a nivel de lesións, non tivemos baixas de ningún tipo e en principio temos a todos disponibles. Creo que a única posibilidade que hai de ausencia penso que a de Vlad por problemas burocráticos e, bueno, estamos pendientes aínda de que se conquira esa posibilidade, pero do resto, en principio, si é certo de que o primeiro equipo non xoga, dispondríamos de todos os xogadores. Entón vas a poder contar con Murcia e compañía? Sí, unha vez que saliu, bueno, a posibilidade de que se cancelara o partido do primeiro equipo, pois, bueno, falamos Claudio Maiseu e, bueno, as posibilidades que podría haber, se xogaran eles ou non. En principio, se non xogan, pois, bueno, que tanto que Burcio como Antañón como Anxo, que están habitualmente con eles, que poidan formar parte da nosa expedición e que podamos contar con eles. Sempre é complicado unha pretempada dun filial e esta non foi unha excepción. Entón, nese sentido, quero che preguntar como fixéstedes e, sobre todo, como chegades tendo en conta as múltiples ausencias, porque entre vacacións e xente co primeiro equipo faltouche medio equipo. É certo, pero, bueno, penso que estamos acostumbrados ás pretemporadas dos filiais. Ao final, pois, bueno, sabemos que o mercado é longo, o mercado sempre termina ainda a competición comezada e iso, pois, bueno, é un problema para todos. Entonces, bueno, na medida do posible, pois, bueno, ao final o primeiro equipo demanda de xogadores nosos. Tivemos, bueno, tamén a presencia de Antañón e Anxo tamén coa selección tamén retrasou a súa incorporación. Que acabásemos, pois, o playoff tan tarde tamén tuvo moita importancia na nosa pretemporada, pero ao final, pois, bueno, estamos acostumbrados a eso. Temos xogadores juvenis que veñen preparados, pois, para intentar axudarnos no día a día, así foi, pero é certo de que, bueno, unha pretemporada difícil, atípica. Ao final, pois, Burcio non adestrou con nos ningún día, Anxo non adestrou con nos ningún día, Antañón tampouco, e eso, pois, lógicamente lastra, pero estamos nun filial, sabemos que o primeiro obxectivo é o primeiro equipo e nós, pois, bueno, adaptarnos ao que temos e intentar de que con todo o que fixemos nesta pretemporada, pois, bueno, chegar ao primeiro partido e competir da mellor maneira. Ese ten que ser o noso obxectivo. Que análise faz do Cádiz, que é un equipo que cando fixo seguramente o plantexamento tiña un entrenador, agora ten outro adestrador? Como se prepara un partido nesas condicións? Difícil, porque viñamos, bueno, analizando o Cádiz de todo o que estaba facendo na pretemporada con Idiáquez. Bueno, estábamos mirando partidos, do seu funcionamento, de xogadores en diferentes posicións, do que podía propoñer, e agora mesmo, pois, vamos a afrontar un partido a cegas. Non sabemos realmente que o que nos vai a propoñer agora co cambio, con Celades. Entonces, bueno, o que sí sabemos é que nos vamos a ter que adaptar ao que nos atopemos ali. Somos conscientes de que xa o fixemos en moitas ocasións. Ao final, o ano pasado preparamos moitísimos partidos sabendo que facía o rival en partidos anteriores aos que o noso, e sin embargo chegaban contra nós e cambiaban radicalmente e nos igualaban. Entonces, bueno, non sabemos que é o que vai suceder. O que sí sabemos é que, bueno, nos mantemos a maior parte do grupo, non sabemos o que queremos, o que buscamos, e logo intentar adaptarse o máis rápido posible ao rival e adaptarnos o máis rápido posible á categoría, que realmente vai a ser moi exigente. Xa explicaches antes como chega o equipo na parcela física, na parcela anímica, como está o vestiario? Van debutar todos en segunda división, como se xestiona esa emoción? Imagínate, ao final, sempre que un equipo ascende, os comezos de competición son moi ilusionantes, e os estados anímicos dun equipo que acaba de ascender está con moita ilusión e moita enerxía. Ao final, pois, bueno, todos sabemos de que para nós é un escaparate importante, para nós, corpo técnico, para os xogadores,
para o clube, que por primeira vez está na segunda división, e ao final, pues, bueno, temos que tratalo como tal, cun ano de disfrutar competindo. Sabemos de que vamos a ter moito sofrimento a lo largo da competición, a competición moi longa, como sabemos a segunda división, e a partir de aí vamos a intentar competir cada partido como fixemos o ano pasado, que ese selo que nos marcamos o ano pasado, que non se perda, e que o equipo, pues, bueno, hasta donde nos dé competir cada partido. Supoño unha categoría tan dura, ¿no? Tan con xente tan veterana, requiere un plus de dificultade a un equipo tan novo, no que hai moitos juvenis incluso, ¿no? Sí, estamos de acordo. Nese sentido, esperas unha dificultade añadida ou isto de que como o equipo vai xugar sen presión, como que o ano pasado co tema ascenso, crees que pode ser un elemento ventaxoso? Bueno, nós temos moitos elementos ventaxosos no día a día. Primeiro, na falta de presión, como hai moitos, eu penso que neste inicio de liga igual hai 10, 12, 14 equipos que parten coa vitola de ascender. Esa vitola nós non a temos, nós temos unha vitola de que estes xogadores, moitos dos xogadores posiblemente se non ascenderamos estarían en segunda división dos equipos cedidos, moi probable. Entonces, agora van a facer o mesmo, estando aquí, estando no seu lugar, coa súa xente, no seu clube. Entonces, bueno, vamos a intentar de crecer nunha competición moitísimo máis exixente. A competición vai ser tremendamente exixente, vai ser difícil dominar os partidos, vai ser difícil que teñamos a experiencia e a madurez que teñen moitos equipos da nosa competición. Vamos a ir a estadios onde van a meter 20-25.000 personas e eso vai a impulsar moito a nosos rivais. Bueno, entonces, bueno, vai haber un cambio importante, pero que é un cambio importante para o crecemento dos nosos xogadores. Ao final todo vai a ser moitísima máis exigencia, pero veremos como resposta ao equipo ante esa exigencia. Eu penso que vai a responder ben e esa é a forza que temos para intentar facer un bo ano. É verdade que o equipo vai estar nunha competición profesional, pero digamos, a premisa seguirá sendo formativa neste caso. Pese a iso, non sei se ti o obxectivo será non baixar ou pensas que todavía se pode aspirar a, non sei, a facer algo máis? Bueno, vamos a ver, o obxectivo... É moi cedo para Sí, vamos a ver, marcarse obxectivos a estas alturas é moi difícil. Ao final, o obxectivo ten que ser ir partido a partido, día a día. Penso que o dixemos desde que nos collemos o equipo, que a nosa idea é acercar aos nosos xogadores ao primeiro equipo. Ese ten que ser a nosa idea, sí ou sí, independentemente do resultado. Que sucede? Que se somos capaces de que de maneira individual os xogadores crezcan, os xogadores medren, seguramente sexa máis fácil que a nivel colectivo conquira os obxectivos. É dicir, se os xogadores individualmente van crecendo, van dando pasiños adiante, eso vai a beneficiar no colectivo, e se beneficia no colectivo, podes intentar competir para intentar salvar a categoría. Lógicamente, hai un obxectivo individual, deportivo, que os xogadores poidan acercarse ao primeiro equipo, e logo hai un obxectivo colectivo. Sempre hai obxectivos colectivos no fútbol, non solamente individuais. Entonces, bueno, o obxectivo colectivo que nos temos que marcar é competir para intentar facer os puntos para salvarse. Vamos a tratar de conseguilo, e se non se consigue, pois que o ano que ven as a 3 futbolistas no primeiro equipo, para nós penso que sería un éxito tremendo, que este ano durante a competición que Claudio poda tirar dos nosos xogadores, para nós sería un éxito tremendo. Se logo ven acompañado dunha salvación, pois xa sería repanocha. Que tal os novos? Fálanos un pouco deles. Moi ben, a verdad que moi ben. De momento chegaron 3, agardamos que poida chegar algún máis. E a verdad que creo que son xogadores que van a encaixar ben. Alexis ven dun modelo moi similar ao noso, é un xogador moi estable, que ve que entende ben as cousas. Logo Vlad é un xogador moi xoven, un xogador, sabedes todos, en edad juvenil, pero ten unhas pretensións moi boas para a edade que ten, xa disfrutou moitos partidos en segunda división portuguesa. E logo Hugo Cuenca, penso que é un xogador que ven para marcar diferencias. Vamos a ver se somos capaces de conquerir, de sacarlle rendemento. É certo de que chegan non no mellor estado, porque ao final cando son xogadores que saen dos seus clubes é porque están medio apartados, medio traballando a marxe, non xogaron partidos de pretemporada como poidan xogar outros equipos. Entonces, bueno, están en debe en canto a ritmo, pero en canto a capacidade pensamos que son xogadores que nos poden aportar e nos poden axudar. Necesitas outro Hugo González? Ao final necesitamos xogadores que nos podan aportar e nos podan axudar a conquerir obxectivos. Ao final Hugo González só hai un, Arcos só hai un, e Meixú só hai un. Cada un ten que facer o seu traballo e dentro do que cada xogador teña intentar axudarnos a conquerir obxectivos. Hugo González sabemos que é diferencial porque fai goles, deu asistencias. Ao final o valor gol que deu Hugo González ano pasado foi moi alto, moitas asistencias, moitos goles. Lógicamente é difícil de
topar un xogador como a Hugo, pero intentaremos que coquetemos acercarnos aos números de Hugo, pero a través de outros elementos, de outra forma, e bueno, ao final temos que esquecernos deso. Aí, o ano pasado se foron xogadores importantes, se foi Joel o primeiro equipo, se foi Manu Fernández, se foi Tincho, se foi Gael, se foi Miguel Román, parecía que todo iba a ser imposible, e ao final vieron outros e mirar o que conquerimos. Ao final, cando se van uns, chegan outros, teñen que dar un paso adiante, e ao final confiamos e a ver se somos capaces, non, de mellorar o que fixemos o ano pasado, que non vai ser doado. Este ano xa, bueno, se veu este verán que é un vestiario moi novo, con moito juvenil, e o Celta sempre nas categorías inferiores sempre pelexa polos postos altos da clasificación. Como está sendo ese traballo de adecuar un vestiario a pelear por o que vai ser a priori a zona baixa da tabla? O que temos que saber é ser conscientes dende o día 1 cal vai ser o noso obxectivo. Ao final, se nos marcamos obxectivos que non están acorde coas nosas posibilidades, pois seguramente teñamos un erro. Ese vai ser un dos problemas que podamos ter ao longo da competición, que é un equipo moi xoven, un equipo que está acostumbrado, como dices ti, a sempre estar moi preto dos postos altos. Entonces, bueno, a dificultade vai estar en xestionar esas situacións, que a mellor non somos capaces de estar en postos altos e teremos que mirar moito para baixo, e iso é un aprendizaxe para os xogadores, intentar que sepan convivir con esa situación, porque no fútbol de verdade van a vivir con esas situacións. É certo de que a temporada anterior, 24-25, vivimos algo similar, cando nos metemos en descenso despois de perder co Lugo, e o equipo foi capaz de reflotar, o equipo foi capaz de sair adiante. Bueno, son situacións que se van a dar, e penso que os xogadores entenden perfectamente onde estamos, a dificultade, e a partir de aí, pues, bueno, axudarlles a que entendan o que nos poida ir sucedendo a medida de que avanza a temporada. Por a miña parte, Freddy, dicías que hai un momento que ainda esperabas un par de reforzos, ¿no? En principio. Sí, en principio. Que posición? Sí, xa o dixemos abertamente, nos falta un medio centro. Ao final, penso que reforzamos o central con Alexis, reforzamos 2 xogadores de ataque por Hugo e máis por Luis Bilbao, con Blat e máis con Hugo Cuenca, e nos falta, pois, a baixa de Dela, pois, suplira con medio centro. Ao final, é o que nos falta. Temos a Hugo Burcio, temos a Capdevila, temos a Antañón, lógicamente temos os xogadores juvenis, que hai que ir co proceso adecuado. Entonces, bueno, é a posición que nos falta, sabendo que incluso que Antañón e Burcio, pues, bueno, están aportando moito ao primeiro equipo. Pues, bueno, estamos agardando que esa posición se nos poida acercar, pero sabemos que o mercado ainda queda moito, moi longo, e, bueno, agardemos que pronto podamos ter un compañeiro máis. Vais a levantar hoxe mesmo Balaídos, supoño que a tua planificación contando que se vai xogar o vindeiro luns, garantido o club. Eso me dixeron, ahora que vai a intentar necesitar 3 días para intentar sacar e implantar, e logo a partir de aí que necesitan 6-8 días para estabilizar, ¿no?, esa raíz. Bueno, non son un entendido en ingeniería agrónoma, pero bueno, agardemos a que todo vaya o mellor posible, e unha pena que sucederá isto ahora, e, bueno, ao final temos que adaptarnos ao que nos demande, en este caso o campo de fútbol, e bueno, o que depare no futuro, pois veremos, pero estamos, bueno, intentando que todo solucione canto antes, polo ben de todos, polo ben dos nosos aficionados en primeiro lugar, porque ao final son os maiores perjudicados, e primeiro equipo máis nós que estamos tamén inmersos, non? E logo das fichaxes e da composición das plantillas, cal é un pouco a tua visión desta segunda división? Moi difícil. A segunda división é unha categoría moi complexa, unha categoría donde hai moitísimos equipos, como dicen antes, bueno, que están chamados a cousas altas, a cousas importantes, plantéis con nivel moi alto, analizando Cádiz, ao final ves que teñen xogadores de un nivel altísimo, Suso, que xogou no Milán, que xogou no Sevilla, en grandes equipos, bueno, ao final todas as plantillas teñen unha inversión económica moi alta, moitas ciudades importantes detrás, moitas aficións históricas tamén detrás. Entonces, bueno, todos os plantéis teñen grandísimos xogadores, e bueno, a dificultade máxima para todos, para nós, para eles, bueno, intentar disfrutar da categoría, intentar disfrutar desta temporada, e bueno, e ojalá podamos dar moitas alegrías a nosa xente, que bueno, que agardemos que este con nos unha vez máis. No, para nada. É certo de que somos novatos na categoría, é certo de que temos un equipo
que non hai un só xogador que teña un minuto nesta categoría, pero eso non quere dicir que seamos cenicientas de nada. Nos vamos a intentar competir cada semana, vamos a intentar plasmar a nosa idea en cada partido e a partir de aí, pues, os resultados nos levarán a donde merezcamos. Listo, muchas gracias. Moi ben.